Compañeiros, compañeiras, nós somos nacionalistas galegos e galegas. E somos nacionalistas galegos e galegas e por iso temos proposta, temos alternativa e, sobre todo, temos moitos anos de loita, moita historia loitando contra un sistema que é inxusto. Levamos moito tempo loitando contra este sistema capitalista e, por ende, patriarcal. Nós, dende o Bloque Nacionalista Galego, temos proposta e temos alternativa para que as mulleres non sexan as que máis sufran esta crise económica que non provocamos nós. Sabedes que a muller sempre vai a ser un dos estratos máis débiles, máis febles neste contexto no que estamos a padecer. Por eso nos propoñemos que non haxa ningún solo recorte, que non haxa ninguna merma nos servizos que temos que garantir por lei para que as mulleres poidan ter independencia social, independencia económica. E tamén temos que falar de cousas concretas. Temos que ter unha postura clara e firme na aplicación da lei contra a violencia de xénero, porque, compañeros e compañeras, non podemos permitir ni unha morte máis dunha muller. Non podemos permitir. Non podemos permitir que criminalicen as mulleres por decidir por decidir interrumpir voluntariamente o seu embarazo cando non ten máis opción que facelo, e temos que demostrar que un trance desagradável, e non podemos baixar a cabeza ante as agresións que estamos a sufrir, e temos que, dende logo, garantizarlo con sistema sanitario público, que ninguna muller teña que recurrir á sanidade privada para poder garantir a súa vida. E a min tocame falar da muller, e tamén me toca falar do medio ambiente e das propostas do nacionalismo galego para o medio ambiente. É básico falar sin ningún tipo de medo, sin ningún tipo de tabú, que é necesario traspasar as competencias a Galiza na xestión medioambiental da nosa terra. Temos que capacidade para decidir facer en... Uy, que me atasquei, perdón. Perdón. Temos capacidade para xestionar o dominio público costeiro galego. Temos capacidade para xestionar o Parque das Illas Atlánticas. Temos capacidade para decidir que na nosa costa especulación urbanística non. Temos capacidade para decidir que Ence na nosa ría, Ence Elnosa, non. Ni no 2018, ni agora. Temos a alternativa para propoñer saneamento integral das nosas rías, porque os nosos recursos son nosos e a mellor xestión é a do Bloque Nacionalista Galego. Nós temos un papel moi importante no 20N, temos un papel moi importante nestas eleccións que veñen. Non podemos permitir que nos metan no saco, que todos somos iguais. Non podemos deixar asentar esa cantinela. Non todos somos iguais. Non somos o Bloque Nacionalista Galego. E temos que levar a cabeza ben alta, traballar moito nas eleccións. A min non me queda nada máis que dicir máis que moita forza, moito ánimo e adiante co Bloque Nacionalista Galego.